Home, claro, que para chegar ao momento boda antes haberá que ser noivos, non? E a verdade é que cos tempos cambiou e moito a forma de mocear. Claro que... Perdón, non contaba aquí, É un compañeiro de son, é un compañeiro de son maravilloso. Aí está, hincando rodilla para Alba a quen se lle conte. Caiu a carteira e Alba pensando que lle pidira matrimonio. Marriquiño. Bueno, aí temos o noso Aris. Que xa é home casado, Alba, que xa é home casado. É home casado, é verdade, xa pasou por eso. É un experto. E como dicíamos, que cambiaron as formas de mocear, que antes os nosos pais e os nosos avós iban aí ás salas de festas, e iban ás verbenas e coñecían os seus futuros maridos ou as súas futuras mulleres. Pero agora os máis novos, que pasa? Que non saen nin da casa, oye, collen o móvil, collen o ordenador e dende aí mocean. E se a cousa sae ben, pois despois xa pa diante. Ligoteo dos maiores Sí. contra o ligoteo dos máis novos. A batalla definitiva, Xa vos digo que os maiores din que non queren saber nada da aplicación, eu inclume. Os novos sí, pero tamén, ollo, tamén tiran do cara a cara. Mira. Atención, pregunta. Cree que a xente nova liga de unha maneira diferente a xente maior? Sí, claro. Hombre, la gente mayor es un poco... se le ocurra más, yo creo. Diferente romanticismo. Ya no se ve tanto ir a cenar así de sorpresa, regalar flores. Eso ya no se hace. Cando empezades nunha relación, un día te regalan flores, outro día... Pero non é nada máis... non é te regalo flores para conocerte. Os adultos son como máis, en plan, sobre todo os homes, non é por mal, en plan de imos tear, levoche unas flores, uns bombóns, e agora é como, quedamos aí nun parque e xa. Na xente nova menos tacto. Menos tacto, vais a saco. A piñón. Es que yo lo veo más como igual que la gente mayor tiene más recursos, ¿no? Por eso que decían se cadra de ceas, de flores, etcétera, se cadra como estamos con menos capacidade, pues tampouco podemos facer iso, non? Claro, eso es lo que digo, sí. Home, ahora con todas estas cousas das redes sociales é completamente diferente. Antes paseábamos polas calles, conocíamos, íbamos a tomar unha tapa ou un viño. Por internet muchas veces, ¿no? Por las redes sociales. Por teléfono, por Messenger, o sea, que completamente diferente a nosas... Aplicacións, redes... Totalmente. Porque antes ligaban cara a cara, agora nas redes. Nas aplicacións, as historias en Instagram ou así. Ah, redes, vale. Sí. Pero eu non solo ligar, eu solo me ligar, a verdad. Oh! Me ligaban. Sabía, che gustaba, che. Hombre, evidentemente, eso é bonito para as chicas. Supóñome que para os chicos tamén, pero en aquel momento era o chico que se lanzaba máis. Sitio, quedabas, tomabas un café, lo que sea. No, gustaba máis antes, na miña época. Polo tradicional. Claro, e quedábamos nun sitio e encontrábamos igual. Ahora todo ten que ser a base de mensaxes e todo eso. Ibas a un garito cos teus amigos a pasarlo ben. E despois, se coñeces a alguén, pues... Estaban así os sitios de reunión, discotecas, guateques, todo eso, que era precioso. Hombre, pois mira, de paseo, no cine, na discoteca, en moitos sitios, tamén como ahora, o que pasa que era diferente. Animaríase a coñecer a alguén a través de redes sociais? No, yo tengo que ver a la persona. Porque non hai xa esa forma de querer, é diferente.